Pedimos que esta situación de medo constante que temos todas as familias de Ourense que recibimos asistencia sanitaria neste edificio desahuciado sexa paliada. Non podemos estar expectantes a ver cando será o próximo derrube, a ver se neste próximo derrube hai que lamentar víctimas persoais ou non, e ante esa situación que sí se faga algo. Precisamos que se faga algo antes de que chegue o peor. Este edificio xa leva moitos anos desahuciado e hai condicións insalubres, hai setas que medran nas cortinas das duchas da planta sexta, hai grietas, goteras e un montón de cousas que xa implicaban unhas accións urxentes sobre toda a estructura para poder desenvolver as actividades con uns mínimos, pero agora mesmo, dende logo, hai que evacuar o edificio e todas esas actividades, dende a planta máis alta hasta o soto, leválas a outros lugares, donde sí se xa seguro. Saúdos. Na madrugada do pasado sábado 29 de marzo, unha parte do falso teito da terceira planta do Hospital Materno Infantil de Ourense derrubouse. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais. Este é o terceiro incidente deste tipo. En maio de 2024 caeu unha parte do teito dun paridoiro. E meses antes, un desprendemento similar nunha consulta de pediatría causou feridas leves a unha facultativa. O materno infantil non ten un problema realmente estructural, o que ten un problema con os dobles teitos, os teitos que, por paso de tempo e por diferentes intervenciones que se fixeron, agora non son suficientemente, seguros, en ese sentido. Isto último acabamos de sabelo por unha denuncia do sindicato médico Simega, xa que, segundo afirman, este incidente non trascendera. Ante isto, cabe preguntarse, por qué? Non fagan caso, somos uns tiquismiquis. Comezamos. O sindicato lembrou nesta mesma nota de prensa que a demolición do edificio do Hospital Materno Infantil estaba prevista desde hai máis de 10 anos, pero xa se sabe por unhas cousas e por outras, porque os plans directores do complexo hospitalario de Ourense, como toda canta obra pública se fai aquí, van minguando co paso dos anos. O modus operandi é coñecido. Primeiro, prométese algo moi ambicioso, e a humildade tan característica da ourensanía ou os vaciles das distintas administracións públicas, todas, sen excepción, acaban deixándonos con cousas como o pendello, o que algúns chaman estación intermodal. Ou o vial de conexión da Nacional 525 co hospital, prometido para aliviar o tráfico. Un vial que quedará a medias, así que pouco alivio haberá. Será un alivio interruptus. Queda máis bonito que dicir que nos vacilan. Pero aquí, por suposto, nunca pasa nada. Pero que íamos, que nos dispersamos. Na mañá do 1 de abril, o colectivo Arrolos de Teta convocou unha concentración ás portas do complexo hospitalario de Ourense, a que acudiron representantes do persoal e deputadas e concelleiras do Bloque Nacionalista Galego e do PSDG. E saltou a sorpresa. Estamos os representantes dos traballadores porque onte a 1 da mediodía tivemos unha reunión convocada de urxencia pola xerencia para darnos os datos de afectación e para comunicarnos os movementos que iban a trasladar aos profesionais para liberar o espacio do materno infantil nos vindeiros días nun plazo corto e reubicalos en outras instalacións do hospital. Non podemos dar detalles porque depende de moitas cuestións. Nun plazo moi corto de tempo vais a valeirar o servicio. Pedimos por parte dos representantes dos traballadores unha avaliación de riscos e un peritaxe dos técnicos que nos den a seguridade e a viabilidade do edificio para manteñer a actividade entre mentras. Vai a redistribuirse a hospitalización e o que urximos e o que denunciamos é a parálisis dese novo edificio que temos aí detrás, que leva algo máis de 6 meses parado. Se non temos edificio non podemos continuar cas obras do plan director que xa levan moito retraso. Las obras do novo edificio, del edificio de hospitalización, están paralizadas? Non están paralizadas, non están paralizadas. Non están paralizadas. Un efecto colateral deso tamén es que, estamos falando tamén con a constructora para que se intensifiquen as obras dese edificio de hospitalización. Que leva algo máis de 6 meses parado. O sorprendente non é o desaloxo, que tal vez debería terse producido despois do primeiro derrubo, ou incluso do segundo.
O sorprendente é a fonte de información, porque que unha representante das traballadoras e traballadores conte isto provocou certo desconcerto ante a prensa ali presente, sobre todo porque esta reunión que tivo lugar a 1 da tarde, na que o comité foi informado do inminente desaloxo do edificio, produciuse horas antes de que o Sergas en Ourense enviara unha nota de prensa na que nada disto se dicía, e tamén horas antes de que o presidente da Xunta de Galicia, preguntado por este asunto, dixera: "Nos creemos que non dixo nada concreto, pero o mellor é que estamos cansos, todo pode ser. Xulguen vostedes." A constatación de que somos conscientes de que é necesario facer obras de mellora en hospitais de todo tipo, que as estamos facendo, e ademais con importantes investimentos económicos, empezando polo Hospital de Ourense. Afortunadamente ese derrube non houve ningún dano persoal, e eu non podo, o que teñen que asegurarlo son os técnicos que examinaron ese derrubo e examinarán calquer incidencia, e se eles garanten que pode seguir a actividade hospitalaria, porque pode ser. Estou absolutamente seguro que en ningún caso, coa máis mínima dúbida, autorizarían nada, e se hai que facer, tomar algún tipo de medida, que a ninguén lle quepa ninguna dúbida que a tomaremos. A nota de prensa do Sergas é un fabuloso exemplo da importancia de xogar coas palabras. A palabra derrubo non aparece, pero recordemos a nosa xuventude e fagamos un exercicio de comentario de texto. O persoal técnico iniciou esta mesma fin de semana unha completa revisión dos falsos teitos de xeso do edificio materno-infantil, tras un incidente rexistrado na madrugada do venres ao sábado diante dun área de ascensores deste edificio, que se trasladará ao novo bloque de hospitalización actualmente en obras. Actualmente estará en obras, pero esas obras levan máis de 6 meses paradas. Un detalle sen importancia. As primeiras valoracións dos técnicos atribúen a caída da escaiola a un conxunto de factores, entre os que destacan o forte contraste térmico que se está a rexistrar os últimos días, con bruscas oscilacións de humidade e temperatura, xunto co obsoleto sistema de anclaxe e o envellecemento dos materiais. A incidencia non causou danos persoais ou materiais de consideración, procedéndose a recoller e limpar a área afectada na mesma mañá do sábado, para, e hoxe mesmo, iniciar os traballos de reparación. A dirección lamenta as molestias causadas e lembra que está en obras un novo edificio de hospitalización o que se trasladará toda a actividade asistencial do materno ata a súa reforma integral xa licitada. A reforma estará licitada, así que todo o mundo pode estar tranquilo, porque os prazos na Xunta de Galicia cúmprense escrupulosamente. Por iso, o edificio de hospitalización ao que se trasladarían temporalmente os servizos do materno-infantil estará rematado entre finais deste ano e principios do próximo. Por iso, as obras levan 6 meses paradas, para non acabar antes de tempo, que logo todo é un descontrol. 4 horas máis tarde desta concentración, nunha agardadísima nota de prensa, a área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras confirmaba o desaloxo do edificio. Na nota aseguran que a zona de hospitalización infantil e obstétrica e os paritorios reubicaranse para facilitar a revisión completa dos falsos teitos. O cambio de situación destes servizos requerirá dunha reorganización de espazos no conxunto do complexo hospitalario. Tamén asegura que todos os servizos do materno-infantil ubicaránse no edificio de hospitalización que está en execución unha vez finalizado, a finais do ano ou principios do próximo. Isto último dicímolo nós, porque nesta última nota non din nada ao respecto, pero confiamos nos Sergas. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Un ano máis ou menos desde ahora, sí. Un ano e medio. Sabedes que todo que é obra pública é realmente difícil asustarse nas previsións, ¿no? Porque hai moitos factores implicados no desenvolvemento dese tipo de construcciones, ¿no? Pero bueno, o objetivo que este un ano e medio, pues isto foi. Pero algún problema de sobrecustes ou algo similar coa empresa, algo? Non hai ningún problema de sobrecustes. Entón, cal é o problema para que non se este executando esa obra ao ritmo que estaba anunciando? Vamos a ver, hai que tener en conta que hubo como un cambio, ¿no? No que a actitud constructora ante o que é o Hospital Materno-Infantil, ¿no? Todas as veces non estaba daquela, ¿no? Pero creo que foi un ano que se tomou a decisión de que non valía a pena o que é reformar
non? O materno-infantil, sino que o mellor é facer outro, demolelo e facer outro, non? Eu non son arquitecto, son médico, pero o ordenamento é moi sencelo. Hai que adaptar as estruturas sanitarias ás necesidades reales de hoy. Non ten moito sentido renovar, investir dinero en un edificio que, bueno, que ao final non ten as características adecuadas para facer a prestación adecuada, non? En términos de calidad asistencial. E por outro lado, tamén estaba, digamos que obrigaba, ¿no?, a outras fases, ¿no?, de que, por exemplo, a edificación un problema de comunicación e de interacción entre os diferentes dispositivos que tenemos no complexo hospitalario, ¿no? Entonces, o mellor sería o que demolelo e facer unha nova. O proxecto presentado vai supor un auténtico Tetris. Unha intervención na planta cero de consultas do materno, o traslado da unidade de cuidados paliativos ao edificio do Piñor e a reubicación da área de dirección situada na quinta planta do edificio cirúrxico en módulos prefabricados. No espazo ocupado actualmente pola dirección emprazaranse os dormitorios do persoal médico de garda. Parte dos quirófanos de cirurxía maior ambulatoria da primeira planta do edificio cirúrxico acollerán os paritorios. Un dos novos módulos de UCI converterase na UCI pediátrica e neonatal. Para manter e garantir a actividade asistencial dio Sergas de cirurxía maior ambulatoria, durante estes traslados provisionais instalaránse dúas unidades móviles equipadas como quirófano. Uníndose entre sí, ambas as unidades conformarán un espazo de 100 metros cadrados para funcionar como unha unidade de cirurxía maior ambulatoria. Por suposto, nada disto vai significar que as listas de agarda, tanto para consultas como para operacións, nas que Ourense é líder indiscutible, vayan a aumentar. Este cambalache de quirófanos, do que non se dan números, polo que sexa, será seguramente unha suma cero, ou algo así. En fin, Ourense, foi todo. Seguiremos informando.